Hai que ver como están as cousas. Pero hai que ver como están as cousas. Fran, que pasou? Que lle fixeches a Isi? Probamos diferentes sistemas e isto foi o único que nos quedou para conseguir que Isi estivera calado 3 minutiños e nos deixar algo de bola aos demais. Así que vamos a aproveitar o tempo máximo. Vexan vostedes o ben que se levan os nosos aspirantes. A verdade é que había que ir polo líder, porque como está o podium? O podium, dende que comezamos o programa o 9 de xuño ata agora, como van eses primeiros postos? Miren como está o Isi. Hai que saber que variou, non? Van ver vostedes nas súas pantallas como están esas clasificacións. Cun 18% está, vexamos, como está nese terceiro posto no noso podium, Xavier! Nun segundo posto, cun 25,7%. Non, no segundo posto, 18,2%, un chisquiño nada máis de Xavier, está... Melchor! E quen será o gañador? Pois poden imaginar, xa... non sei, cun 25,7% quen estará aí arriba do podio no noso primeiro posto. Isi! Dende logo, como están as cousas, Isabel, como está o Rei da Comedia. Lembren vostedes que hai unha páxina en internet onde poden deixar todo tipo de recados, onde poden ver os nosos concursantes, e a páxina é concretamente www.orreidacomedia.com. Fernando. Que? Ti sabes que hoxe vai haber mortos no programa? Que vai haber mortes. Vai haber mortos e mortes, claro. Creo que non lo van contar Lidia e Fran. Ai, sí? Pusimos con eles. Nesta vida, polo que vexo, hai que aprender a facer de todo. E dende que estou aquí aprendín unha cousa. Aínda non basta. Hai que aprender ata morrer. Home, é que senón, que yo digan a Brandon Lee, que se alguén non sabe quen é aquel actor que un día lle cambiaron unha bala de fogueo por unha de verdade e fixo a estea máis real da historia do cine. Quedou frito ali na estea. E ao final, cando foron a poner... Tamén un erro ten calquera. Paga o seguro, se poñen así por unha bobada. Bo, pero hoxe nos aprendimos a morrer, aprendimos a matar e o que nos meta. Dentro vídeo. Non é esa que nin nada. Rematouse. Rematouse que? Ai! Bueno, entonces empezamos por los impactos de bala. Teño unha pistola, si, pasa algo. Pues apunta ya, botón. Eso, apunto, chati. Aprieta aquí el botón. ¿Y qué va a pasar? Tras! Va a hacer un pequeño estalido. A mí no me toca. Cuidado. Uy, ahora doume. Vamos a salir de aquí dentro. Sí. Eso que nos Aprieta contan. a estalla y la sangre sale. Ai! Morri! Apretar el botón solo cuando la chica pega un tiro, ¿no? Entonces, Ay, qué nervioso. Vale. Entonces, cada vez que aprieta el gatillo, hace un disparo. Pues nunca apuntar hacia la cara. Nin aos ollos. Apreto aos miembros viriles de Fran, pois saltará algo. No. El peligro. Bla, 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 Fran. Entonces lo mejor es ralentizar la acción. Y una manera para ti ralentizar eso es dar hacia atrás. Cuidado, cuidado. Cuidado, Alberto. Aí vai. Un poquito de Alberto para carallo. A mí isto todo parece maravilloso, pero eu andiven buscando na nosa sección dos chistes pescados uns compañeros que nos contaran. A ver, dalle vídeo, a ver que sale por aí. Dice que un día van dos bilbaínos a por setas. Bilbaínos, yo soy guipuzcoano. Y van a por setas, cogen su cestita, la boina, el bastón, y van por el monte, entre las hayas, los robles, mirando un honguito, una guibelurdiña, una xixaori, y de pronto digo, Pachi, un Rolex de oro. Y llega el otro y dice, bueno, aquí hemos venido a por relojes o a por setas. A verdade, Arguiñano, é que é dos poucos que podo decir que é un chiste rico. Pero, Fran, teño un compañeiro guapo, sexy, encantador, que liga moitísimo e conta uns chistes de vicio. Sabes quen é? Supoño que... Non, son eu. Son eu.
Pues bueno, amigo, resulta que a mí dice que son un tío chulo, non? Esa é mentira. Porque outro día suspenderon un examen de lingua española e que a profesora non ten nin idea. Cheguei e dime, Xavier, diga, señorita, 2 palabras que empecen por hiper. Hipermercado, correcto. Siga usted. Hipermetropía, correcto. En esto, a mi capulla dime, a ver, dime outra, digo eu, droguería. Como que droguería? Hiperfumería. Como todas as noites, aquí no Rei da Comedia, temos invitados moi importantes. Esta noite temos con nos a raíña dos escenarios de todo o mundo. Nova York, Broadway, París, Londres... E, naturalmente, todo elo viaxando en avión. Certamente, en primeira clase. Ela é maravillosa, abraiante, luminosa, fulgurante. Ela é Ana Pudor. Gracias, moitísimas gracias por esta ovación. É un placer para min estar aquí neste plató tan grande, con este lucerío todo, con todo este equipo técnico e de maquillaxe, con toda esta banda maravillosa. E como digo, é para min un placer estar aquí despois da agotadora experiencia de presentar a miña arte por tantos lugares. Estou aquí para que todos aqueles que non me coñecen, que normalmente son os máis preguiceiros, que prefiren quedar na casa a ver televisión, coñezan a outra Ana. Aquí estou. Eu son Ana Pudor. Moitísimas gracias. Vou interpretar unha canción do meu último show, Humana, de título homónimo, Humana. A copla... Gracias. Trátase dunha copla. A copla é un tipo de música española. Normalmente a copla está cantada por mulleres españolas. Normalmente a copla fala dos amores e desamores destas mulleres desde un punto de vista español. A copla é como unha lalá, pero con un ritmo un pouquiño máis español. Por todo isto vou a cantar en español. Aí vai, Humana, para que non esquezan quen é Ana Pudor. Que la tocó la fortuna con el tacto de sus dedos y le concedió la luna por cumplirle sus deseos. Se comenta por los barrios cuando se escuchan sus pasos que aunque nació para triunfar, nunca por la periferia despojada de sus perlas dejará de pasear. Y sonríe y mira con su aire de siempre, aunque bien pudiera ser más que la gente. Y al cruzarla pensarás, muy bien pensado, esa es Ana, y a sus roces clamarás afortunado. Es humana, nunca ostenta engalanada su valor y condición, que el valor está en su alma, a la lima y al limón. En sus ojos la dulzura con la que miran los dioses, y detrás de esa ternura siempre está la mano dura con la que aprietan los hombres.
sale de su voz caricia y de su gesto rigor. Con la una será tibia, del otro huye mejor. Tocó el cielo con su canto, que nunca nadie hizo tanto, pero es en la faz terrenal. Mírala bien, no confundas, donde esta hembra rotunda muestra sus carnes morenas. Por si no lo sabes o no la conoces, lanzó ahora al aire un secreto a voces. ¿Quién es ella de quien todos han hablado? Ella es sana y aunque brilla con su rostro iluminado, es humana. Nunca ostenta engalanada su valor y condición, aunque su nombre sea Ana y su apellido Pudor, porque a su casta divina que pide ser adorada, si une el poder verla viva al doblar cualquier esquina, pues por al huella es humana, pues por al huella es humana. Gracias. Boas noites, querida. Boas noites, querida. Mira, antes os teus espectáculos eran máis popularistas, máis informais. Sí, efectivamente, Lidia, sí. Pero mira, unha ten mundo e asimila. A min, viaxar en avión fíxome poñer os pés na terra. E como moi ben dixo Platón, dademe unha palanca e moverei o mundo. Ai. Querida, dime. É que me dis dese rumor que anda por aí polo vento, que dice que entre Javi Abraire e ti hai tomate. Ben, bueno, o do rumor é natural, porque, mira, que físico, que mirada, que mans, que uñas. Uñas? Pero non, os homes para min xa quedaron atrás. Como moi ben dixo Eurípides, ningún home é absolutamente libre. Ai, querida, e por último, unha mensaxe, algo profundo que lle queras decir ao teu público. Sí. Insisto, Eurípides dixo, ningún home é absolutamente libre, pero das mulleres non dixo nada. Así que, ala, gracias. Gracias, público, que público tedes hoxe aquí, está Brasil, están aí uns tiroleses, está aquí un montón de xente estupenda. Pois hoxe queríamos falar a vos, ao público, precisamente dos servicios públicos, valga a redundancia, non? Porque se sodes como a min, que non tedes nin carné, nin coche, nin presa, se queredes ir Santiago Vigo un día, colledes un tren, e dices, vas, non chego hoxe, chego mañá, dá igual. Pero o peor non é montar no tren e esperar, non. O peor é cando estás no tren e te ganas de ir a outro servicio público, ao baño, non? Se estás ali, vas te levantar o teu primeiro impulso, levantaste para ir ao baño e dices, no, quieta, onde vas? Que isto é servicio público, por aí pasa calquera. Entón, Pauliña, aguanta. Sentas e podes aguantar. E que faz? Pensas noutra cousa, non? Que o primeiro que se pasa pola cabeza. Diz, paisaxe. Mira, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, que seño meu contento. Adiós ríos, adiós montes, no, ríos e fontes, no, auga, non, que te vas toda. No, quietiña aí, vas ao segundo paso que é o cruce de pernas. Aí, natural, que non se che note nada. O malo é que despois do cruce de pernas ven un paso muiñeira, o tacón, punta, tacón, tacón, punta, tacón, punta, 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 tacón, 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 e cambio de perna outra vez. Hasta aquí, bueno, ainda podes leválo ben. O malo é despois do paso muiñeira que ven xa paso máquina total, chumping, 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 e dis, que carallo, vou ir ao baño xa. E vas, tipo Marilyn Monroe, para ir nas pegadas, camiñas de xonllos para baixo. Vas ir ao baño natural, que non se che note nada,
colles a maniña do baño e sabes que vas deixar cao todos os sentidos corporais, pero aínda así entras. Abres a manilla e dices, ala, o olfato, ala vai. Porque aquilo fede. Aquilo é como un sumidorio un día de festa. É como vos diría, como se os mortos do Camposanto todos levantasen a vez e subisen podres pola nariz arriba. Unha cousa que dis, bueno, total, o Tavi que na sala está inmunizado, xa entro, pechas a porta e dis, e agora onde carallo poñas más? Porque a parte de servicios públicos son unisex. E os homes apuntan ben, pero co traquetreo nunca se sabe unha. É verdad. É verdad. Xa vexo que estades comigo, xa vexo. Entón, dis, manciñas pegadas ao corpo. Se hai que subir a tapa do váter, levántala coa uña máis lunga que teñas. Levantas a tapa do váter, baixas o que teñas que baixar, subes o que teñas que subir e non miras para baixo, non, nunca. Pa qué? Que vas ver ali? Non. Ti poste, apuntas, abres a barreira de condición e disparas. E rezas por Dios ter a puntería de John Wayne. Porque como aquilo non cae nun furado, rebota. E non é nada agradable toda a sensación esa que tes aquí por atrás. Así que unha vez que faz o que tens que facer, límpaste, non miras para baixo, pa qué? Que ibas ver aí naquela sopa? Nada. Subes o que tens que subir, baixas o que tens que baixar e ora vas a deixar cao de vez o sentido do oído e do gusto. Porque cando premes a palanquiña da cisterna, sona un... como se alguén solvese todo o que ti botaches por baixo. Imagina unha sensación así. Saes do baño xa inmunizada, vas te sentar, aliviada, eso sí, e co prazer quedas así como repanchingada, non? Entre o sono, quedas aí espanzurrada no asento, a boca aberta para roncar ben, caiche unha babiña por aquí pola comisura, quedas como unha especie de desperdicio humano, non? E aí terás que aguantar a alguén que señalando te diga, mira pa aí, desde logo nos servicios públicos deixan entrar a calquera. Hola, Encanto. Que rápido falas e que verdades dis, porque eso non o contamos, pero pásanos a todos. Pasa, non? Aí está. Xa sabía eu. Por eso, hai que dicilo, Isabel. Hai que dicilo, para que un ten boca. Mira que che quería dicir, eu recordo-te sempre diante de un micro, non? Pero ti agora empezaste a facer series, onde te sintes máis cómoda? Home, eu máis cómoda, nas series eu paso moi ben, pareceme moi divertido. Pero este de ter o público aquí, non... A min gustame máis, que che vou dicir? Sobre todo hoxe. Sobre todo hoxe, que hoxe o público é espectacular. Aí está. Espectacular. Pois vas quedar con nós, porque ademais vas ter que botar un cabo despois a Melchor, se non se importa. Bueno, encantada. E dar uns consellos. Estupendo. Vale? Moi ben. Gracias. Hasta ahora. Ai, Melchor, ti recordas eses inicios de relación, eses nervios, esa paixón? Que bonito era todo no inicio, eh? Sí, acórdome que ao principio todo era amor, paixón. En todas as relacións é así. Ao principio vas con ela de paseo e diche, cariño, cuidado, que aí hai unhos charcos. Increíble, increíble, increíbles eses nervios que te entran no estómago, que non te deixan comer. Pola noite non podes dormir porque é tan guapo. Durme tan ben. Sí. Ata cando ronca é guapo. É que é un amor que te invade o corpo así. Sí, pero todas as relacións de amor acaban en boda, Lidia. É verdade, a boda é un momento moi bonito. A familia... Precioso. Eu cada vez que me acordo da miña caime a baba. Efectivamente, cando un se recorda da boda, cae a baba. Pero hai alguén que na boda caeulle algo máis que a baba. Imos co vídeo. Mira que momento de felicidade, comulgan os dous. Mira que guapa a novia. Mira que guapa. Vai comulgar, bebe do cáliz. Que sensación esa de beber do cáliz, non? Ai, que pasou aí? Mira, aí vai. Ai, que Caceron os dentes no cáliz. Ai. E despois o novio bebeu. Efectivamente, coitadiño el que pensaba que levaba pa casa unha beleza toda natural. E eso non foi o peor, Lidia? O peor foi cando chegou a noite ao hotel e quitou o ollo de cristal, a pata de pau, o brazo ortopédico. Pero
Despois das bodas, despois xa empezan os roces do matrimonio, empezas a rayar a cousa, empeza xa todo a ser máis monótono, e as parellas xa empezan a levarse mal. Eu creo que cando chega a ese punto hai dúas opcións. Unha delas é o divorcio. Efectivamente, Melchor, porque o inicio ti lle dis cando ronca pola noite, sen despertalo, claro, pobriño, que está a dormir. Amor, tranquilo, que sepas que estou teu carón. Durme tranquilo, respira tranquilo. Pero despois, co tempo, todo faise máis pequeno, máis reducido, e cun xesto arranxas todo xa. É solucionado. Tamén ao principio dirlle, coidado, cariño, cos charcos, e xa cando levas tempo dirlle, alá vai a vaca polo medio da lama. Pero eso ten unha solución que o meu amigo ten grabada nun vídeo que ímolo ver agora. Mira, el tan tranquilo no sofá, vendo a tele, chega ela. Ela parece riquiña, non? E el tamén, el parece bo rapaz, ou non? Non sei. Pero xa o vai molestar, el vendo a tele e ela xa o vai molestar. O vai nos saludar, ti tamén. Saludar. Sempre vindes molestar cando estamos tranquilos. Soluciona, amigo, soluciona. Solucionado. Mira. Esto é a mellor solución, Lidia. Mira, eu comprendo que o divorcio é moi caro, é moi lento, é moi traumático, pero isto, Melchor, isto é unha mancanza. Mira, vas a un fisioterapeuta, dache 4 masajes e lista, pa outra, o seguinte día volves a entrar igual. Non, a mí o do masajista non me convence, porque ao final quedas ben, non? Pero así, para empezar, como que manca. O fisioterapeuta usa unha terapia de choque, que eso ao principio doi un pouco, pero despois alivia moitísimo. Senón que vexan este fisioterapeuta dun partido de fútbol. E vai, coa súa terapia de choque... Aí vai. Pero terapia de choque, Lidia. Tío, que é moi malo, ti és moi malo, porque eu sabía da vida deste rapaz, porque o coñecín, porque era amigo meu, eu sabía que antes de ser masaxista dos futbolistas, era masaxista dos que facían esquí. Os que esquían, xa sabes que unha ten que achegarse así, deixarse ir. El non calculou ben a distancia. Por eso chegou con ese frenazo. Pois isto é o que temos hoxe no FOFI, non temos nada máis. Esta semana fomos facer un peinado a Queiruja, a casa de Ali, e ali estaban súas tías. E unha tía de Ali, que se chama tía Saladina, dixo que cando vira a Ali por primeira vez na súa televisión da casa, que caera da cama. Miña pobre, seguro que desocou os osos todos. E quero dicir o peinado que ten ela, fixen eu outro día. Ainda me dura. Ai, bueno, pero teño aí un vídeo moi bonito para vos enseñar. Chulísimo, verdad, Isabel? Sí, é chulísimo. Vano ver agora. A ver. Hola, estamos esperando Beth na peluquería de Ali, porque con estes pelos non imos a ningures. Non sei a ninguna parte. Hola, vuoi ballare davvero il Charleston? C'è papà che ballare lo sa ma da campione. Tía Saladina e detrás está tío Saladino rindo tamén. Tamén é dos podres. Ma non vuoi imparare il tuo rock and roll. Ali, de onde lle ven ese afán de ser artista, esa ilusión? Ela xa ven do vientre de súa nai soñando que quería ser artista. Carla Montiel, xe bella. Esta rapaza nova, Unha belleza como para aquelar o público todo. Se traballara con Bette Davis, era unha gran artista. Eli, dille que vai ser o rei da comedia. É que me vai axudar. Ai, me gusta. É que eres ti? Batman, porque Batman axúdame sempre. Eu vexo vos as dúas con 2 pedazos de tacón, e digo eu, cando Ali era máis pequena, a ela gustaballe poñer os tacóns das tías, non? Andaba sempre con nosos zapatos. Ale sí, facía así. Non é que xa fomos nós tamén moi alegres, moi amigas de vestir ben, moi bailadoras. Poñíanos esta roupa nosa de brillante. Como vedes, esta familia rezuma arte. O tango ese é terrible, Queres que te bote aquí? Non, home, non. Sin paz en el alma, en el corazón, los hombres se matan. Está guapo ou non? Está guapo?
guapa. Moi guapa. Pero ahora te falta dun tinte, eh? Ai, sí, para a semaniña teño que teñir. Oh, sí, aí me de peinar a todo meter. Hasta luego. Your smile is super sexy. Eu quero dicir unha cousa, que hoxe está aquí a miña familia, veciños, amigos e, como non, miñas tías. Viva as lentejuelas! Bueno, isto non hai palabras. Resulta que pensei que era o rei da comedia, pero aquí temos xente da Operación Triunfo e todo. Bueno, eu vou seguir buscando xente que nos conte chistes. A ver que vos parece. Dalle o vídeo, dalle o vídeo. Bueno, pois esta era unha muller que iba pola rúa e encontrouse cunha amiga. E díxolle, hola, que tal, naceu o teu fillo? Sí, naceu. E como lle chamas? Coneiño. Como que Coneiño? Iso non é un nome. Si, muller, é que cando íbamos a bautizar, eu decía, quero que se chame Amilio. E o cura decía, non, con E. No, Amilio, non, con E. E tanto con E, quedoulle Coneiño. Querida Tania, con estes chistes, home, podrías ser actriz, presentarte a programas como este que presentan de Cine de Barrio, este que di, buenas noches, bienvenidos a Cine de Barrio. Pero bueno, miña filla, vouche pasar ca miña compañeira Lidia, que xa verás que conto nos dá. Adiante, Lidia, dinos algo por aí. Esa rúa sin ninguén. Ese bar no fondo da rúa, máis baleiro aínda. E o camareiro, que con isto do aburrimento, pillouse unha tranca. E alí pola porta, entralle o derradeiro dos clientes, ca tranca máis gorda aínda. Ponme a última, que teño un disgusto que estou desesperado. Se ti souberas o que pasou, lle dice o cliente, pregúntalle o camareiro, e que pasou? Estou desesperado porque isto vai cambiar a miña vida, é que morreu Franco. Os Dios! Di o camareiro, morreu Franco. E agora? Agora que imos facer? E dice o cliente, agora oín por aí que ve unha cousa que se chama así a democracia. E o do bar mira así e lle dice, é a democracia? E como imos facer eso? É unha cousa, lle dice o cliente, que imos facer o que nos pete a gana. E o camareiro mira para ele abraiado e dice, e se non nos apetece? E dice o cliente, se non nos apetece, nos obligan. Moja mija! Agora solteo, estou libre como el viento. Escoitame unha cousa. Moja mija, sempre a nin escoito nin nada. Simpática. Nada. É a peor de todo. A peor. Veo ali Mira, atado sabes o como que te Richard, digo? todo nervios, estou histérico xa hoxe. Estou farta. Pero que faz? Que vas a acabar co concursante? Pero ti non sabes o que... Foi eso, Que foi? O que foi a que che dou batiu golpe na cabeza. Nos cristal da cabeza. Ai, ala fun pouco. Pero que fixeches? Sempre igual. Non se che ocurra. Pero vamos a ver, que pasa aquí? Aquí como que suceden as cousas. Pero vamos a ver, cala a boquiña, quen lle dou aí a Fran? Borracha. Es borracha. Pendejo. Métese sempre. Mamón, eres un mamón. Quen lle dou aí a Fran? Seguro que querías tamén lle dar a ela, Quédate que ten unha pistola. Teño unha pistola, sí, que pasa? Tesme medo? Medo ningún. Por que, lojo? Que non son é de fogueteo. A mí non me dou. A mí tampouco, non? Pois ti aquí ter dos bultos. Pero estos traíamos xa de casa. Y sí. Que? Los Ángeles de Charlie. Que? Hostia! Hostia!
Ai, fillo. Ai, que... Ves o duro que o mundo do espectáculo. joder. Ali. Vaya, por Dios. Señoras e señores, os efectos especiais. Vexan os efectos especiais. Non pasa absolutamente nada, son efectos especiais nada máis. Aquí estaba Fran, aquí estaba Isi, Ali, Mira, Fernando, queremos... Mira, Fernando, por favor. Fernando, estamos cansados de ti, Fernando. Estamos como... Cansados de ti, Deixaremos de broma. queremos a nosos... aquí a presentar. Para aproveitar para morcillas, para os porcos que se fan fillos. Sí. Ai, que rico. Eu creo que tens que facer Fernando, queremos ser nosos presentadores, Fernando! Hostia. Aí. Xa son menos, Ali. Non pasa nada, non pasa nada. Mira, nena, sabes... No, baixa arma, baixa. No. A prueba. Fernando, a prueba. Será principiante. Nada, facendo estragos. Mira, David, ti esta semana estiveches por Portozás. Ti tamén fixeches estragos? Bueno, intentei facer de actor, pero me parece que non tan ben como estes, eh? É que este é un número, e ti montáchelo o número ali ou non? A min constame que sí. Outra cousa é que non podes falar del. No, bueno, intentei un pouco, vou participar nun capítulo de Mareas Vivas, non podo dicir máis. Como adianto, bueno, ali con xente maravillosa, estaba unha tal Isabel Blanco, non sei se coñeces. Non a coñezo, sinto. Moi maja, como actriz... Estás moi guapa hoxe, sabes? Gracias. Moi ben, estiveches por ali e falaches con moita xente, non? Sí, bueno, un pouco vin como funcionaba aquelo, e quero que a xente na casa tamén o poida ver un pouco, entón fixen un vídeo que... Bueno, vamos velo. Dalle, dei. Hoxe vou participar nun capítulo de Mareas Vivas e a xente do Rei da Comedia dixo, bueno, de paso que pasa, a ver se nos podes traer unha reportaxe. Vaya morro. E bueno, quero lles enseñar un pouco como funciona isto. Aí ven ese luz vermella, que isto non é un club de carretera, significa que están grabando. Vamos aquí. Que tal, Isabel? Que tal? Bueno, moitas gracias. Aquí algo de rebumbios, te parece a salida dunha escola. E por qué? Porque é a hora do bocadillo. Vamos con arroz bonito, con tomate, cochifrito, caldereta, migas con chocolate, cebolleta, vinagreta, morteruelo. Ben, non? Boas tardes. Temos aquí a Camila, que fai de Belinda na serie. Sempre tive moitas ganas de facerlle esta pregunta a unha actriz como a ti. Playa ou montaña? Gracias. Ben, bueno, estamos aquí co trío Estamos con Patricia. Non se pode negar que é unha grande actriz. Pois sí, a verdad, a máis grande de Galicia. E agora vamos ver o lado bo de Isabel. Por favor, se te podes dar a volta. Por favor. Vale, gracias. Gran actor, ¿eh? No está Miro Pereira aquí. Miro Pereira, ¿dónde está? ¿Miro? Miro Pereira non sale nesta secuencia, ¿verdad? Non sei. Aquí está Belinda e Petróleo. Camila, estás moi cansadiña, pero que onte olvidaches isto na miña habitación. Ben, amigos, esta foi a miña primeira participación nunha serie. Vendo que fixen, é probable que sexa a última. Pero igual, porque ese actor que ve aí dentro de min naceu, e ahora digo, adeus ríos, adeus montes, adeus... adeus. Que, Melchor, como vas? Pois xa ves, aquí esperando para facer o meu primeiro monólogo na televisión, pero estaba un poquinho nervioso fai un pouco, pero é que agora con este público, os meus compañeiros, este público non merece nervios, o que merece un monólogo como Dios manda. Pois dalle aí, xa te vexo nervioso. Vale. Hala, veña, corta.
Bueno, eu vou vos contar unha cousa que xa facía tempo que non vía. O outro día vi no Carballiño 2 rapaces xogando a trompo, ou sexa, a peonza. Eu pensei que xa non se xogaba eso, xa pensei que era un xogo tradicional, o mismo que as canicas e a billarda. Seguro que a metade de vos non sabede nin o que é a billarda. Eu intentei aprender a xogar a uns rapaces que viñeron de Venezuela e chamaronme parvo. Dixéronme que eso que se xogaba con un pau grande e unha pelota, e que non se chamaba billarda, que se chamaba béisbol. Menudos rapaces, ese deporte tan bonito que é pegarlle ao pau pequeno e darlle e sale o pau pequeno disparado. Pero é que agora os rapaces non desarrollan a súa imaginación. Nós íbamos pa eira, xogábamos nos hórreos, e eles agora teñen unhas maquiniñas pequenas, van e xogan aos videoxogos e intercambian entre eles Pokémon e cousas así, que eso xa non desarrolla a imaginación. Teñen uns ídolos que salen en pegatinas, salen en cromos, un tal Bisbal, unha tal Chenoa, un tipo que sempre está chorando, que era peón de albañil, un tal... xa non me acordo como se chama. Os nosos ídolos eran máis reales. Por exemplo, o meu irmão e o meu tiñamos como ídolo un lexionario que había na nosa aldea. Aquel tipo a min tiñame convencido de que era capaz de fumar un cigarro e botar fume polas orellas. E o meu irmão ainda iba máis alá. Decía que era capaz de fumar e botar o fume polo cu. Sí, polo cu. E dixenlle eu, pero Robert, ti biche yo botar algunha vez o fume polo cu? Xame, nunca lle vin botar o fume, pero unha vez viña nicotina nos calzoncillos. É que meu irmão non vos é ben espabilado. Unha vez estaba na escola e tiñamos un maestro que era un ditador. E díxolle, Roberto, quen descubreu América? E meu irmão empezou... Roberto, quen descubreu América? Eu non fui, señor maestro, eu non fui. Pero menos mal que tiñamos a noso irmão maior que xa daquela estaba en octavo e defendíanos de todo. Chamou no maestro e dixelle, mira, preguntei esta teu irmão e pasou isto. E o meu irmão, para defendelo, dixelle, mire, o meu irmão pequeno será tonto, pero mentiroso sí que non, Agora os rapaces, gracias a Dios, son máis espabilados. Bueno, para ser máis espabilado que a meu irmão non fai falta moito. Pero, saben, con 5 anos saben máis cousas de sexo que eu con 4 anos. Con 4 anos que levo de casado. Pero, é que, ainda outro día, estaba na farmacia con meu primo, ali en Dr. Fleming, en Ourense, e debía ser a hora de sair os rapaces da escola, entrou unha rapaciña pequena, moi feitiña. Entrou na farmacia e dille, señor farmacéutico, quería 10 caixas de pastillas anticonceptivas. Si, unha nena de 5 anos como a ti, para que quere tantas pastillas anticonceptivas? É que teño moitas muñecas e non quero ter máis. Pero... é que en moitos casos desarrollan a súa inteligencia, pero en moitos eu creo que están cohibidos, porque lle dan moitas ocupacións. Por exemplo, eu teño unha amiga que é amiga desde que saio na tele, porque antes non era de su clase e non me hablaba. E ten un fillo e o leva 1 hora a música, 1 hora a informática, 1 hora a karate e 1 hora a natación. E sale de natación e ten que esperar media hora diante da piscina que o veña a buscar a nai que está na terracita con sus amigas tomándose el café. Eu digolle, pero Mari, ti non ves que estás atosigando o rapaz? Non lle estás dando demasiadas obligacións? E dime ela, es que yo que puedo quiero invertir en mi hijo para que el día de mañana sea un hombre de provecho. Pois se queres invertir no teu fillo, mételle os cartos nunha conta e os 18 anos dallos que os a disfrutar máis, muller. Eu nunca fun a karate, nunca fun a informática, nunca fun a inglés. Teño os estudios normales que pode ter un rapaz da miña idade. E aquí me tendes, na televisión, levando aplausos como este. Gracias. Falando de adelgazar e engordar, ti engordaches como uns 15 kilos desde que estás no Rei da Comedia. O Rei da Comedia engorda, entón. Mira que burra. Mentira, dixaches o tipo. Agora, pois, ela me drolla o pelo. Logo. Ela me drolla o pelo. Engordei 15 kilos, unha cousa, un fenómeno. Mira, pero para ir á ópera non che molestan.
Pa ópera non me molesta, que a ópera é toda xente gordísima, así como a min. Un poder de voz, non? Sí, fun a ópera a Coruña, sempre vou a Coruña. En Coruña está todo, estamos perdidos. Entón, ao ir a Coruña, pero pasei moi mal, porque todas as cantantes de ópera cantaban ou falaban castellano. E yo o castellano non lo doy hablado porque parece parvo. Entón, collín, e xin nada, falo yo gallego. E tiña que ir traducindo. Pero traduciches a língua palabra. Traducín. Pasei no pipa genial, pero arranca, Moneno. Valle. Estamos aquí na Coruña e hoxe vou cumprir un dos sueños máis grandes da miña vida, que é ver unha ópera en directo. Estamos vendo esta ópera. Tin Mozart, Festival La Coruña. La donna è mobile, quale piuma al vento, ta cento. Sí, que vengo de cuando en vez vengo a ópera. Cal foi a ópera que máis lle gustou? Yo ahora mismo no me acuerdo tampoco, porque yo vengo y no me fijo mucho en los títulos, en lo que significa el título de la ópera. Señores, este é un sitio finísimo. Ai, Dios, a ver se volvar a estar con os pés, deixen ir a los pés, porque este é unha cousa fina. Xa estamos dentro do que é o recinto da ópera. Estou super expresionado, porque isto é un sitio grandísimo como mogollón de jet set. Isto da ópera, o único que mola é vela, porque despois agora queremos entrar para dentro e non topámonos en logo, estamos perdidos. Onde acaba isto? Aquí, por aquí. A ver se vos topar a xente en pelotas. Ai, Dios mío, a xente está toda desnuda. Vamos aquí estas monxas que parecen Batman. Quedei impresionadísimo, pero a mí o que me atontea tengo que falar gallego, castellano. A mí lo que me deja así muy asustado es los subtítulos. ¿Cómo es que ahora la ópera viene subtitulada? Pero antes la gente se iba a divertir, ahora aparte también es interesante que sepan lo que estamos haciendo y lo que estamos diciendo. Isto teño unha cobertor na casa igual parecidísimo a isto. Un cobertor que tamén hai nunha habitación das cámaras gemelas. Entiendo que no me entero. No, no es nada malo. Le digo que mi madre tiene un traje de domingo que lleva a la misa muy parecido a este. Vamos a cantar con esta señora aquí a dúo. Yo no voy a cantar ahora, ¿eh? ¿Por qué? No puede. Estoy en pausa. ¿Pero dónde tiene el play? Que le calco yo el play. Él vino en un barco de nombre extranjero, lo encontré en el puerto un anochecer. Señores, despois de esas notas, la letra con sangre entra, decían o maestro Dantes. Pero a mí, aunque me maten a cuchilladas, eu eso non do aprendido porque tal son puntos e rayas que non hai que entenda nada deso. Esta era que estaba antes tocando o violín ou non sei que facían as partituras. You speak Spanish? Yes. No. Viernes, Wednesday, estreno Operei. Ou quedaste con este que lle chaman Adolfo Domingo. Adolfo Domingo non o coñezo. Non conoce a Adolfo Domingo. Chupa, Manoliño, que son caramelos. Pois dentro vivo. Por fin as lesbianas non teñen que pasar o mal trajo de deitarse con tipos indeseables. Sabedes por qué? Porque agora poden recurrir a un banco donante de semen, www.mamonteincluye, me parece que é o mismo .com. Eu non son Paulina Rubio, son Ali de Queiroja. A ti que máis te ten, a mí que máis me dan, por encima das medias. Podolle facer unha preguntiña? Ti sabías que as lesbianas agora xa non teñen por que ter fillos cun home? Entonces necesitamos non sei traballar. Sabe que as lesbianas agora teñen un banco de semen para donar semen e xa non fai falta que se deite cun home? Que lle parece? Ben. Sí? Sí. Está usted gustanlle as lesbianas ou non? Sí. Bueno, sempre que eu fora así o que lle dera o aquel, podía ser. E antes habería lesbianas? Ai, non había nada Non había? Eu creo que sí, que sempre existiron, Que che parece a idea, boa ou mala? Que iba sendo hora, genial. Que me parece moi ben, porque todo mundo ten dereito á vida. Non hai por que discriminar a nadie. Mira unha cousa, e aquí non son haberá moitas lesbianas? Bueno, eu non sei de ninguna. A pena é que nos faga falta ainda home para iso. Ai! Usted sabe que as lesbianas agora xa non se deitan cos homes para ter fillos. Van a un banco de semen e xa está. Eu parece que a muller nasceu para home e o home para a muller. Bueno, é a opinión que ten este señor, non? A mí, desde luego, non me parece bien. No. Por qué? Porque a mí todo lo que sea fuera del matrimonio, tener un hijo fuera del matrimonio no me... Muy bien. Sí? Muy bien. Usted faceríase donante? Sí. Sí? Sí. Ten potencial para ser donante? Creo que sí. Creo
ou estás seguro? No, estou moi seguro, ao menos en Fonsabil. Sí? Sí. Ah, que guai. Desde logo, todos teñen direito a vivir a vida da súa maneira, non? Sí. Bueno. Guapo. Ahora as lesbianas, se queren ter fillos, recorren aos bancos de semen. Que che parece a idea? A mí pareceme ben. Se fa rubia galega... Sí. Claro. Pois claro que sí, é logo mallada. Estamos aquí na Plaza de Abastos de Pontevedra para facer un traballo de investigación. Según estudios demostran que 5 de cada 10 nais son a mitad. As outras 5 non teñen fillos e o restante 75% desearían non telos tido. Que, por exemplo, miña abuela tivo 9 fillos, agora miña nai non ten ningún. Como se entende eso? Non vai ter ningún logo ti. Non sei, porque eu non son das modernas de agora, son das antiguas de antes. Que ten 12? 24. E que pasa aquí que a xente non quila, non pina, non hincha? Fode, como facemos? Comemos, no, como queires, pero despois comemos. Para empaquetar outro tens que convencer a sogra, ao primo, ao sobrinho, a todos. O dos fillos, fale. Dixo non me diga que eu non teño familia, señor. Claro. Porque en Galicia é a natalidade máis baixa de España. Usted que pensa? Que isto pode ser debido a que cada vez hai menos palleiros, entón non hai donde facelos? Pode ser. Que alegría cando pasou 2 anos no mar e volveu e tiña outro fillo na casa. Din que os rapaces veñen de París, pero agora que pasa? Que hai mal tráfico, volcan os camións dos nenos antes de chegar aquí, as cigüeñas non queren ir para Galicia. Porque hai moitos fracasos nos avións. Ti pensas que os teletubbies deberían de ter fillos? Non, porque o Violeta, o das ostras funciona. Suele funcionar, mentre non che dea unha diarrea. Que pouco erótico. Ben, atopámonos aquí xunto á directora da enquisa e vámoslle preguntar como realizou, se foi moi complicado. Bueno, isto temos que solucionar xa. Esta razón porque a natalidade é baixa en Galicia e hai que acabar con ela. Nos coñecimos no casting do Carballiño, que estarías aquí neste programa, clasificación provisional a India, ganaches, no que durou o programa, votarote moitísimas persoas, e nós queremos que os agradezas a todos, que lles agradezas de todo o corazón, Venusei, porque te votaron, eles, e que vayas para o teatro e amosar o teu talento, veña! Non sei que decir, gracias, que sei que toda a provincia de Ourense me está apoiando, en especial o Concello de Masida, Outeiro de Listanco, a Beariz, aos Liñares de Beariz, a todo o Concello de Beariz, que é do Concello onde son natural, e que eu non sei xa nada máis que decir gracias aos meus compañeiros, porque estou pasando unha experiencia que vai ser inolvidable. Se algún día teño fillos, hai ter netos, e ello contar. Gracias. Quero... Moitas gracias en especial a este público que temos hoxe que me fixo subir moitísimo para o monólogo que tiña preparado. Moitas gracias. Gracias. Señoras e señores, isto foi a festa. Vai boa, que vai haber hoxe despois daqui, Moitísima. Outra cousa que queríamos decir, nós imos seguir mimando, e espero que vostedes tamén, a todos os nosos concursantes, porque todas as semanas vai haber sorpresas, como houbo esta semana. De acordo? Entón, moitas gracias. Despedímonos e emprazámolos para o domingo que ven. Moitas gracias. Gracias, Sonia López, por estar connosco. Quedan coa televisión de Galicia.